Boas tardes a todas e a todos. Moitísimas grazas por acompañarnos nesta xornada, verdad que é maravilloso ver a sala tan chea de xente, reconforta os que tentamos facer actividades vencelladas á cultura, pois que atoparse tanto público. Non? O primeiro que quería é, pois agradecer a sección de artes visuais por permitirme a coordinación desta xornada, polo que sempre implica de afondar no coñecemento de personaxes importantes da nosa cultura e que moitas veces un os coñece, pero dun xeito moi superficial. Singularmente no caso de Guillermo Monroy, a min sucedeume iso, non? Realmente a súa vida estivo moi condicionada por esa morte tan prematura, entón a súa obra non tivo unha prolongación no tempo que a xente dos anos seguintes pois tivesen a oportunidade de coñecelo máis que en ocasións puntuais, pois con motivo de exposicións que viñeran a celebrar ou a conmemorar algunha data importante en Atlántica, que ademais foi coincidiu plenamente co seu momento artístico. Non? Tamén ao Consello da Cultura lle teño que agradecer que tomaran a decisión de que a exposición de que a conferencia viñera a Vigo. Non? Penso que é moi importante para a visualización do traballo que se fai no Consello da Cultura pois un pouco tamén deslocalizar diferentes actividades para que noutras localidades se coñeza o intenso e interesante traballo que se fai ali. Entón, esta ocasión, penso que era unha das máis apropiadas porque achegarse a Atlántica é achegarse a diferentes actores da plástica galega que tiveron a súa orixe en diferentes localidades, non? Entón, pois, que se fagan unha serie de seccións aproveitando a vida e a obra destas personaxes, pois, tamén me parece moi relevante para o Consello. Non? Mais agradecementos, evidentemente, aos participantes, aos que, dende o primeiro momento que lle plantexei a oportunidade de xuntarnos para falar de Guillermo, tanto a Menchu como a Antón ou Ángel, pois no mesmo instante xa me dixeron que sí, pois tendo en conta o apretado das súas axendas e o valioso que é o tempo hoxe en día. Non? Outro agradecemento pois ao Marco por acollernos na súa casa, nomeadamente o seu director, por decidir que a conversa tivera lugar nun espazo tan fantástico como este e coincidindo cunha exposición de Leiro pois que tamén non deixa de ser parte de Atlántica, non? E o cal, pois, mentre estaba preparando a charla, pensando nas obras de Guillermo, poderlas visualizar ao lado das de Leiro, pois tamén te leva a crear moitas relacións entre eles, moitos puntos en común, non? Que se basean tanto na súa rebeldía formal, na visceralidade, a pegada que deixa cada un deles nas formas que nos plantexan e o respecto que ambos manifestaron sempre a tradición das súas disciplinas artísticas, non? Tanto a pintura como a escultura. Non? Bueno, pois un pouco o que teño previsto, que eu normalmente non son moi dado a traer, digamos, as charlas escritas, non? Pero sí que desta vez quería un pouco, pois, facer aquilo que decía Lorca tamén cando facía as súas charlas, que sempre as levaba escritas, que buscar a precisión da palabra. Entón, pois, escribín un relato que pois penso que polo tempo que nos queda tamén se vai a ceñir máis a respetar o horario da xornada e non ir acumulando retrasos, non? No verán de 1980, no edificio dun vello hospital de Baiona, materializábase de xeito físico real as arelas de diferentes creadores por artellar un novo camiño na nosa arte.
Era o nacemento da Atlántica, un deses momentos singulares na plástica galega que, certamente, viña a abrir un tempo novo nun tempo que estaba condenado a esmorecer. Era o final da escuridade do franquismo, dun gris que tinxía todo o que aconteceu na nosa sociedade durante décadas nas que os que foron integrantes deste movemento, máis que grupo, medraron e comezaron a propoñer diferentes itinerarios para dar saída ás súas inquedanzas creativas. Produciuse así unha suma de linguaxes que enchuparon ese territorio gris e de seca, converténdose nun xermolo de esperanza que nos anos que foron entre 1980 e 1983, ano da súa derradeira exposición coral no Pazo de Xelmírez en Compostela, deron algúns dos mellores froitos da nosa plástica, ao facer da súa individualidade, da súa rebeldía e das súas intencións de achegar Galicia aos discursos máis internacionais da arte, un espazo novo de expresión que se conduciu moito máis alá do meramente artístico, sumándose a unha revolución social e mesmo cidadán que contribuiu a mudar a paisaxe do país. O meu propósito nesta exposición é a de, arredor da figura de Guillermo Monroy, un deses mozos rebeldes ao que todos os seus colegas cualifican de imprescindible neste momento pola súa capacidade de ligar diferentes sensibilidades nun destino común, mesmo como fixo a través de Mon Vasco cos artistas da Coruña, para así integralos no proxecto común, propoñer unha serie de liñas de accións que foron semellantes a todos os protagonistas da Atlántica, que, como todo conxunto humano, tivo as súas friccións ao longo do tempo. Leas que pouco nada aportan ao noso coñecemento e valoración do feito por todos eles naquel momento, que foi único e irrepetible, grazas a todos e a cada un deles. E o que non podemos ollar nin con nostalgia, nin caendo nunha sorte de deriva mítica que o único que lograría sería afastarnos do real. Nesta primeira xornada que dende a sección de artes visuais se propuxo para chegarnos aos nomes da Atlántica, dentro dun contexto máis amplo que se leva desenvolvendo durante anos baixo o título de Revisando a nosa arte, parecíame necesario contextualizar este tempo no que os protagonistas das sucesivas edicións, que serán aqueles participantes da Atlántica que xa faleceron, forneceron o seu papel na arte galega, para xa fiar de xeito máis concreto co papel de Guillermo Monroy, artista vigués nado en 1954 e a que a vida se lle acabou de xeito tan cruel como prematuro cando tiña todo aínda por facer, en 1982, cando, con tan só 28 anos, xa cadar algo que moitos non conseguen ao longo de toda unha vida, como é configurar un xeito de expresión maduro e rigoroso, sendo xa tan novo, plenamente consciente de cales eran as súas conquistas e a maneira na que se tiña que desenvolver a súa creatividade, a súa maneira de interpretar o mundo e como iso facía do cadro a prolongación sensible da súa forma de ver a realidade, chea de liberdade, espontaneidade e unha xestualidade que era quen de transmitir mesmo a súa personalidade. Falaba o comenzo do verán de 1980, data na que por mediación de Román Pereiro, nome cun salientable papel na argamasa da configuración da Atlántica, se escolle un espazo en Baiona para dar saída a esa necesidade colectiva, a esa autoxestión sen liderados das diferentes propostas dos protagonistas dunha mostra que todos eles procuraban como chanzo preciso para materializar o que tanto viñan falando entre eles ao longo dos últimos anos, desa necesidade de artellar, consolidar e visualizar novas linguaxes plásticas que fixesen de Galicia un espazo actual de modernidade creativa que estivese á altura de outras latitudes. Esas conexións que se foron materializando dende anos atrás entre todos eles, foron imprescindibles para chegar a este momento, de que sexa obrigado a poñer en valor experiencias anteriores que tiveron lugar nos anos 70 en exposicións como as da Praza da Princesa ou, no caso da escultura, as mostras a aire libre no Castro. Ao mesmo tempo, noutros puntos de Galicia, como Ourense, A Coruña ou Pontevedra, medraban outras sensibilidades que foron pouco a pouco achegándose a ese berce de Baiona, onde todos eles foron convocados para darlle un sentido de identidade coa nosa terra, e que fixo da Atlántica esa carta de presentación para todos eles de cara aos seus futuros individuais. Con isto tamén quero apuntar como Atlántica, aínda que moitos dos seus pulos estaban nesta cidade, que naqueles anos estaba vivindo tamén todo un proceso de combustión social, cultural, político, económico, con moitas arestas que fixeron dela unha sociedade dinámica moi favorable para dar saída a todas estas inquedanzas, pois non só debemos limitala ao contexto no que físicamente nos atopamos agora, senón que a súa prolongación é moito máis extensa ao longo da nosa xeografía. Isto tamén é mérito de todos os seus componentes, que entenderon este proceso como algo identitario dunha sociedade,
non como un fito local. Daí a entente que levou o propio Guillermo Monroy e Amón Vasco a vencellar os grupos de Vigo e da Coruña nun mesmo vieiro, unindo a Galicia do norte coa do sur. Aquelas exposicións da Princesa do Castro ían sumando nomes e instituicións en base a ese ideal conxunto de fornecer ese alento común de expresividade e liberdade. E así se chega a mostra de Baiona, na que 18 pintores, 5 escultores e 13 arquitectos amosaron entre o 14 de agosto e o 14 de setembro de 1980 o que eran quen de facer, pero sobre todo de berrarse en complexos, un novo espírito. Unha nova actitude que tivo o seu punto forte nesa complicidade, nesa autoxestión da que falaba antes para que non foron precisos comisariados, nin argumentarios teóricos, nin manifestos. Aquela pureza, mesmo ingenuidade, que amosaron artistas de diferentes xeracións, non viña máis que a poñer en valor o propio feito de pintar, ou de esculpir, ou de deseñar. En definitiva, do acto creativo como expresión máxima do ser humano a hora de transmitir, de facer unha lectura da súa contorna. Nin máis nin menos que polo que naceu fai miles de anos calquera manifestación artística. Lembro como un tempo de arte, de vida, de alegría, de ilusión. Que risas! Realmente a exposición de Baiona foi unha festa continua e rachada. Eses días foron para min especiais. Recordos con moito cariño, pois supuxeron o contacto con xente coa que non tiña relación persoal, inda que si coñecía a súa obra como Grupo da Coruña, Correa Corredoira, Amón Vasco, Xaime Cabanas, os ourensáns, Miguel Saco, Vasallo. Foi un tempo frutífero no intercambio de ideas, no compartir soños e ilusións, vivencias que perduran no tempo. Sentíamos a exposición como algo importante. Estábamos facendo aquilo que tiñamos que facer, o que se debía facer. Sentía que, por fin, se conseguira dar unha resposta dende Galiza no mundo da arte contemporánea. A gran liberación de enerxía colectiva que supuxo facíate sentir un artista vivo, contemporáneo, reforzaba a idea de que estábamos participando nos conceptos estéticos emerxentes que rachaban cos códigos establecidos. Estas son palabras de Manuel Moldes recollidas no volumen Voces de Atlántica que viñan a lembrar e a recordar anos despois o que supuxo aquela experiencia. Tempo de arte de vida, contactos e intercambios entre artistas, resposta dende Galiza, liberación de enerxía colectiva, rachar cos códigos establecidos. Manuel Moldes evidencia con estas palabras aquela atmosfera que acadaron entre todos eles. Un sumatorio que comenzou a levantar fundadas expectativas entre a crítica e o sistema artístico que comezaba a sentir o tremor que chegaba dende esta comunidade tan afastada de todo, pero que, cando menos, dende o artístico, loitaba porque esa distancia desaparecese, porque esa precariedade do noso sistema dende tantas componentes, proxectos, infraestructuras culturais, riscos colectivos, apoios institucionais, mudase cara un horizonte de esperanzas, non oníricas, senón reais. Ao ano seguinte serían dúas citas, as citas que volvían a convocar a moitos destes creadores, coa entrada e saída de nomes e ausencia do grupo de arquitectos, o que de novo resalta a súa heteroxeneidade. O non tratarse dun grupo pechado, sempre atento a inclusión de novas propostas, sendo a pintura e a escultura as disciplinas que centraron as seguintes mostras. Tanto na exposición Atlántica o fito plástico celebrado no Centro Cultural Cidade de Vigo entre febreiro e marzo, como a súa aterraxe en Madrid no Centro Cultural de la Villa, Atlántica 81, entre abril e maio, supuxeron a confirmación absoluta do colectivo e o éxito das súas propostas que, coa chegada á capital, subían un chanzo máis nun dos seus fins máis pretendidos, como era o de visualizar os novos vieiros artísticos dos creadores galegos alén das nosas fronteiras. Xaime Cabanas, Correa Corredoira, Alberto Datas, Xosé Freixanes, Antón Goyanes, Armando Guerra, Ánxel Huete, Menchu Lama, Xosé Lodeiro, Francisco Mantecón, Manuel Moldes, Guillermo Monroy, Antón Patiño, Raimundo Patiño, Manuel Rival e Vidal Souto como pintores, Ignacio Vasallo, Mon Vasco e Silverio Rivas como escultores, configuraron esa embaixada plástica galega da que Francisco Calvo Serraller escribía no País. Non é un grupo, tendencia ou movimiento con gustos e ideas afines que se presenten como manifiesto. Se trata, básicamente, dunha estrategia cómplice que pretende llamar la atención sobre la creación artística con máis inquietudes de Galicia, cuya marginación es proverbial. Todo isto facía nun artigo co título de Descubrir el Atlántico. E isto era realmente o que lles preocupaba a todos estes creadores, que o resto do mundo descubrise o noso Atlántico creativo, chantando un movimento de cambio que viña a descubrir unha nova realidade a través de novas linguaxes. No ano 1982, ano da morte de Guillermo Monroy, terá lugar a outra mostra, centrada en 12 pintores de Atlántica,
este foi o seu título, que tivo lugar no Castelo de Salvaterra dentro do segundo Festival de Poesía do Condado, para, ao ano seguinte, ter lugar a derradeira mostra do movimento, Atlántico 83, ao longo do mes de febreiro no Pazo de Xelmídez en Compostela, onde de novo a listaxe de creadores mudou coa incorporación de novos nomes, entre eles, e por estar onde nos atopamos, o do escultor Francisco Leiro. Este foi o punto final da aventura común, dese que facer colectivo que tivo nas exposicións o seu contacto coa cidadanía, cunha sociedade que os acolleu como ese evento novo e fresco da mañá, pero que cando remata o día xa é outra cousa. Atlántica, debido á súa confluencia de nomes e proxectos, debido a esa heterodoxia artística, a esas singularidades con infindos camiños por percorrer, estaba condenada a desaparecer e posiblemente fose o mellor que puido pasar tras eses 3 anos de efervescencia, desa cimeira que entre todos escalaron a fume de carozo polo moito acadado en tan pouco tempo, sen ningunha ruta establecida e con moitas intuicións, pero sobre todo desexos de facer e de mostrar, de ser e de estar. O paso do tempo, a madurez, a necesidade humana de atopar novas experiencias, os ditados da fama, reclamaron que aquela gaiola común abrise as súas portas e todas aquelas feras saísen á procura e á conquista de novos territorios. Fixeron o máis difícil, poñer luz na escuridade, servir de ponte a novos nomes que xurdiron pouco tempo despois, como os de Berta Cácamo, Dín Matamoro ou Darío Álvarez Baso, por citar só algúns deles. Tamén amosaron a necesidade de que a arte formase parte da nosa sociedade dun xeito intenso e pleno, mesmo académico, como parte dunha comunidade que estaba obrigada a ter unha permanente cale de expresión dende o artístico como parte da formación do ser humano. E aí non me gustaría esquecer a apertura en 1990 da Facultade de Belas Artes de Pontevedra, na que mesmo algúns dos seus protagonistas se integraron como profesores. E todo iso sen deixarnos unha sorte de testamento que sistematizase as súas propostas, que, por ser tan diversas e responder a feitos individuais tan determinados, serían imposibles de recollerse nun documento común, pero para iso xa temos as obras de todos e de cada un deles, que es así que non entenden do paso do tempo. E son o mellor resumo do acadado e o testemunho físico e vital do que se viviu baixo a Atlántica. Un deses vieiros foi o que percorreu Guillermo Monroy, que naceu en Vigo en 1954 e faleceu nun accidente de tráfico en 1982. 28 anos de vida que tiveron na arte un constante bulir e a que se adica de xeito apaixoado, pese a súa licenciatura en Económicas na Universidade de Santiago de Compostela. En 1974 forma parte da primeira Bienal Internacional de Arte de Pontevedra. Sería a primeira de moitas mostras tanto individuais como colectivas que lle fixeron participar e integrarse nese ruxe que na súa cidade, ao longo dos anos 70, tivo lugar como desencadeante de moito do que levamos visto a toda agora. Naquel ano, 1974, viaxa a París e coñece de primeira man a moitos referentes da pintura, por suposto 2 que serán esenciais para el, Picasso e Matisse, aos que sempre se asociou en canto ao tratamento da superficie, decantándose máis polo segundo, como se pode recoñecer no seu xeito de enfrontar a pintura. Non só se sinalamos un elemento común en moitas das súas obras, marca da casa como foron as fiestras, senón que esa relación ten elos máis firmes, como compartir un punto de vista frontal que será compartido entre o pintor e o espectador, acarando un espazo pictórico inclusivo. A liberdade no uso da cor, facendo mesmo dela a responsable da configuración espacial do cadro, o que situou a Matisse no seu tempo como un claro precedente da abstracción americana, que tanto lle interesou a Guillermo Monroy. Ambos, polo tanto, coincidirán en definir un territorio especificamente pictórico fronte a unha pintura instrumental, máis vencellada ao motivo a representar. Porén, o seu interese foi sempre o do camiño propio, o da experimentación na configuración do cadro para dar saída a esa pulsión vital que o caracterizaba e que fixo do seu carácter un dos grandes activos non só da súa propia obra, senón como pulo de Atlántica. Se algunha unanimidade se desentraña en todos os seus integrantes, é a de darlle a Guillermo Monroy esa capacidade para motivar, para servir de elo entre as diferentes posicións, facendo do seu pulo vital un catalizador do conxunto. O seu estudio de Navia, a parroquia viguesa, foi tamén lugar de acubillo dos seus colegas, espazo para a conversa e a determinación de poñer en pé novas canles de expresión que mudasen o que acontecía en Galicia.
Dentro do colectivo vencéllase de xeito especial tras esa participación nas mostras colectivas da Princesa con Ánxel Huete, Antón Patiño e Menchu Lamas. Unha fouta amizade que levou aos 4 a facer unha viaxe a Nova York, tan só unhas semanas antes da mostra inaugural do movimento en Baiona. Naquela primavera de 1980, entre rañaceos e cadros, achegouse o expresionismo americano, no que a xestualidade do artista para amosar sentimentos, xunto coa espontaneidade dos trazos, permitiríalle afondar nas súas intencións de converter a pintura nun espazo de expresividade no que mesturar arte e vida. Son pintor, máis que nada, porque me interesa ser libre e a pintura é para min a manifestación máis palpable da aventura vital, decía Guillermo. Ese entender a vida como unha aventura ten que ser o noso compás a hora de mergullarnos na obra de Guillermo Monroy. O abrupto final da súa vida, evidentemente, deixará para sempre a dúbida cara onde podía ter chegado na súa arte, cando con esa idade xa amosa no conxunto da súa obra unha contundencia formal que hoxe, tantos anos despois, aínda sorprende cando un se enfronta ás súas pezas e as relaciona coa súa cronoloxía. Os 4 últimos anos da súa vida son os que nos deixan un monllo de obras nos que se evidencia o seu permanente diálogo co soporte para, dende el, resolver o desafío que supón toda a obra. El mesmo deixou apuntado dentro dese proceso de reflexión cal teria que ser o seu procedimento para situar a realidade dentro dese soporte, algo ao que, pese a súa tendencia a abstracción, nunca renunciou, a reflectir todo aquilo que o rodeaba, obxectos que o acompañaban día a día no seu estudio de Navia, mais tamén a súa contorna, con especial atención a esa ría de Vigo que cantaran os nosos poetas medievais e a que Guillermo Monroy, quizáis, tan só como fixo outro nome do momento, Lodeiro, soubo entender dende a súa intimidade, dende esa mirada acesa fronte a toda esa canle de sensacións que agroman entre as terras do Morrazo e as viguesas, coas cíes como permanente testemunhas xa non só desa realidade, senón da emoción da contemplación deste territorio natural. Eses puntos a cumprir, dos que deixou anotados Guillermo Monroy, serían: primeiro, partindo sempre da realidade, consciente ou inconsciente, compoñer os esquemas, debuxos e formas do cadro. Segundo, investigar con imprimacións, materias, areas, pegotes, etc., que me permitan obter texturas que dean garantía da calidade e duración das cores. Terceiro, aplicar as cores mediante grafismos grandes, conseguidos con pincéis grandes ou ben mediante manchas. Así seguirei mantendo a mesma liberdade de formas que ata agora, permitíndome dispor de liberdade, investigación e capacidade de aprendizaxe. Así espero chegar á miña propia ou persoal pintura, mediante este traballo. O ano de 1978 foi o do remate da súa carreira de económicas e o terreo que daba chairo para facer dese estudio seu o único lugar onde me podo concentrar, tal como decía el. O seu grande activo artístico para afondar nesa experimentación constante que o vai levar tamén, incluso dende un ano antes, a aproveitar cartóns como superficie de traballo, recompoñendo caixas que agora atopan impensables posibilidades, pero que encaixan de xeito perfecto con esa atención xeométrica das súas pezas que, partindo dos seus límites, volven secar o seu interior a través dese diálogo que manterá sempre co soporte. O cadro é xeométrico, un rectángulo co que inicialmente tes que contar. Establecese un diálogo entre as formas que aparecen delimitadas, o longo e o ancho. A xeometría ten importancia polo equilibrio antagónico. O verde e o vermello, forzas complementarias, afirmou Monroy. Este estudio converterase no seu miradoiro, pero tamén onde atopar formas e suxerencias dende as que experimentar. Parto da realidade e tomo apuntes dela para elaborar despois o meu modo as cousas que recollo. E así traballo sobre apuntes iniciais de acordo cuns esquemas que me marco a min mesmo e que me interesan especialmente para transformar a realidade nunha realidade nova. Aquí radica precisamente a creación, afirmaba Monroy. Non sorprende, daquela, pensar nas súas fiestras, motivo habitual de varias das súas obras, case como un emblema, un signo cun significante claro, un elemento que permite a observación daquilo que está máis alá, pero tamén un elemento que permite xogar e ensaiar coa xeometría dentro do lenzo. E voltar ao tempo a mirada a ese outro gran pintor de ventás como foi Matisse, outorgándolle algo que tamén se manifesta ao longo de toda a súa obra, como é esa sensualidade da cor,
a visceralidade a hora de interpretar eses anacos de vida que manifestan unha ledicia de existencia que en cada traballo de Guillermo Monroy xorde dun interior que non poucas veces sustituía o proceso de soidade de todo creador, por esa enerxía panteísta procedente do exterior e que se sublimaba no cadro a través da súa xestualidade. 10 anos despois do seu pasamento, o poeta Alfonso Pexegueiro, na antolóxica Monroy na Casa da Cultura de Vigo, en 1992, escribe o seguinte: Monroy, como pintor, elixiu a cor para cantarlle a liberdade ao mundo. Fixo do cadro unha lóxica de liberdades, un desorden aparente dos sentidos que leva ao goce. Fixo da cor pensamento libre e ilimitado, e para iso utilizou a paisaxe e todo aquilo que pode configurar a personalidade do home, dun xeito cotiá: cadeiras, sofás, macetas, fiestras, praias, e no centro de todo o home, a súa dor e o seu silencio. Monroy amaba todo aquilo que tiña vida e forza, linguaxe e transformación. A súa visión do mundo era tan xenerosa que nos sobrepasaba. As súas fiestras estaban sempre abertas ás belezas do mundo e os matices do corazón. A obra de Guillermo Monroy estivo presente en todas as citas da Atlántica e tamén en 1972 na Casa da Cultura de Vigo xunto a Ánxel Huete, Antón Patiño e Mencho Lamas. Ese mesmo ano, no mes de novembro, a Sala de Exposicións da Fundación Valdecilla de Madrid acolle unha mostra baixo o estupor do seu inesperado pasamento en cuxo folleto Juan Manuel Bonet quere destacar unha frase do pintor Dubuffet que Monroy escollera para un dos seus catálogos: a miña inspiración vai cara a unha arte que estea directamente conectada coa nosa vida de todos os días, o que xurda dela. Ese carácter vivencial, case de bitácora, define moi ben o que supuxo para Guillermo Monroy a súa actividade artística. En 1974, o Museo Quiñones de León inicia a súa colección de cadernos de arte xoven galego, adicándolle a Guillermo Monroy o seu primeiro número, e en 1992 terá lugar unha exposición antolóxica na Casa das Artes de Vigo. Na Galería UGO, en novembro de 2002, baixo o comisariado de David Barro, terá lugar unha exposición adicada á súa figura que coincidirá no tempo coa mostra dedicada á Atlántica que, en novembro dese mesmo ano, servirá de inauguración a este centro no que estamos agora mesmo. 40 anos despois do seu pasamento, atopamos un profundo esquecemento arredor da súa obra, rachado xustamente nestes momentos coa mostra que comisaría Ángel Cerviño no Espazo Sirvent, en a que traballou nos últimos tempos, mergullándose no seu estudio na procura dunha nova ollada cara ao seu labor e da que nos momentos nos falará. O certo é que a súa obra quedou pechada no seu tempo, desgraciadamente nun curto espazo vital, sendo moi necesarias estas aproximacións como a que hoxe nos reúnen aquí, non só para fondar na súa obra, senón tamén cun claro contido didáctico para que máis xente se atope e descubra a súa obra, sendo isto un dos fins destas miñas palabras, que non foron sinxelas de artellar pola sorprendente falla de materiais acerca dun momento tan singular da nosa traxectoria artística común e que aínda é máis destacable e dolorosa no caso de Guillermo Monroy, do que se bota de menos ese catálogo razoado da súa obra e que tempo houbo para facelo. Quero deixar aquí constancia do meu agradecemento a Mai, a muller de Manuel Moldes, que me facilitou unha chea de materiais fillos daquel tempo e imprescindibles para abordar unha tarefa como esta. Foi, curiosamente, pola súa proximidade a xente que a figuración humana un dos motivos menos representados na súa obra, aínda que, dende o meu punto de vista, a súa presenza dábase en forma de paradoxo, a partir da súa ausencia. Se Matisse pintaba mulleres ante as súas fiestras, Monroy non precisaba de fixar no lenzo a figuración, xa que tanto o pintor como o espectador asumían ese papel, compartindo unha ollada común. Si que nos últimos tempos, con ese poderoso escriba, semella que a figura quería incorporarse á súa obra, e quen sabe se abrir un novo camiño que percorrer. O certo é que, de ser así, a representación humana engadiríase a eses xéneros tradicionais da pintura, como a paisaxe ou o bodegón, aos que con maior ou menor afinidade respondeu boa parte do seu traballo, dentro desa firme reclamación da pintura como manifestación creativa que, dende a súa máis fonda tradición, podía aínda permitir novas conquistas, pero sempre con esa ancoraxe cun mundo anterior, cun latexo primitivo e mesmo salvaxe que respondese ao eu máis ancestral.
e que é algo que podemos rastrexar como un feito común en varios dos integrantes da Atlántica e que nesta xuntanza de talentos co mestre Leiro é máis que evidente. De aí que a súa pegada no cadro, na superficie do cadro, moitas veces activa esa orixe humana, ese regreso a tribo que, como lle respondeu a unha pregunta feita por Alfonso Pexegueiro nunha entrevista de 1981, explicaba como recuperar as linguaxes primitivas pola contemplación da linguaxe da propia época. Ese cadro do escriba sería unha boa proba diso. Esa tensión entre tempos, entre as orixes do pasado e a actualidade, baseada na súa linguaxe plástica, penso que é a súa gran ferramenta para captar a atención do espectador, sendo quen de mergullalo nesa dualidade que se leva a outra secuenciación de opostos, como as que se establecen dende a liña e a cor, o carácter emocional e o racional da súa pintura, ou mesmo o ritmo que atopamos no interior de diferentes cadros fronte ao estatismo doutros. Esta última situación quero destacala porque semella moi interesante de cara ao seu xeito de mirar, algo que sempre lle preocupou moito a Guillermo Monroy, e que el mesmo explicou así: a min o que me gusta é comunicar o que miro cos ollos. Nese proceso comunicativo atopamos unha nova dualidade, a do exterior-interior, a da representación daquilo que atopaba no seu estudio como motivo de inspiración e as paisaxes que o rodeaban. Se o que acontecía nese estudio adoitaba presentarse dun xeito monolítico, case como consolidacións dun tempo detido que permitía o traballo máis racional sobre o representado, temos este fantástico exemplo desta maceta que semella unha columna, cando a mirada se dirixía cara ao exterior, esta pintura convértese en máis orgánica, amosando a sinuosidade de liñas e formas que semellan misturarse, algo casi imposible noutras obras súas moito máis racionais e xeometrizadas. Convértese así a paisaxe nun ámbito de liberdade de sí mesmo. E a min interésame moito estas obras que ao mellor non están entre as máis recoñecidas de Guillermo Monroy, en relación ás súas ventás ou eses cadros máis xeométricos. Pero eu esas paisaxes enténdoas dende unha total conquista da liberdade, da súa sexualidade, dese canto a observación do real, isto é, da súa contorna, algo que sempre lle interesou, aínda que moitas pezas esa sensibilidade se vise restringida pola experimentación máis racional coa obra. Pero cando Monroy mira polas súas fiestras cara ao exterior, entendo que atopa un contido esencial na súa pintura. E quizáis esas fiestras fosen unha especie de lintel que separaba dos mundos moi distantes entre sí, sobre todo cando se tiñan que levar ao cadro, cando esas montañas ou esas illas cíes moldeaban as súas formas como parte dunha suxerente danza e que mesmo eran quen de suavizar a súa pincelada, aquela que amosaba a visceralidade do autor, pero que fronte á natureza daba un paso atrás. O que sí foi sempre irrenunciable foi a cor, a auténtica sinatura de Guillermo Monroy. E coa cor quero rematar, acompañado destas imponentes pezas feitas no ano 1982. Decía Alfonso Pexegueiro que na pintura de Monroy a cor non é adxetivo, senón suxeito, verbo, oración, principal. E gústame moito esta expresión, non só pola relevancia que toma a cor na súa obra, senón porque é parte principal dese proceso de comunicación que citamos con anterioridade. A cor é para Monroy o gran elo co espectador, a maneira de collelo pola lapela e poñelo fronte a fronte co auténtico protagonista das súas pezas. Monroy atopaba na cor non só o berro de liberdade, que sempre suxeita a súa obra, senón tamén a maneira de construir o seu universo plástico. As cores non son só as que singularizan as formas, senón que modelan o propio espazo dentro do cadro. A cor somete a liña, e a cor é a que regula as diferentes intensidades dentro da obra. Tamén a que nos conduce a ese pasado do que xa falamos antes a través da súa sexualidade primitiva, ya que dende o seu fulgor chama os nosos sentidos para vencellarnos co seu autor. A cor é, polo tanto, a súa mellor maneira de expresión, a que traballa dende a luz do cadro, mesmo sendo ela a que a provoca, a que se distancia incluso do admirado Matisse que, coa súa luz quente do Mediterráneo, estaría imposibilitado para facerse eco da contorna galega que precisa de azuis, verdes e amarelos. Todos eles fuxidores dun mollado recente, amosándose espontáneos, lixeiros e cintilantes. Cores que son realmente xeografías, emocións dun territorio condensado nesas manchas de cor que se impoñen no interior da obra, delimitando e definindo sentimentos
con a mellor maneira de propoñer o seu desafío vital que tiña na pintura o seu compromiso. Do pintor francés dice que Matisse é a cor liberada da teoría, e eu de Monroy diría que é a cor liberada, sen máis. Na súa casa o mundo é o trasmundo. O estudio da sala invernal, un foco e dous fluorescentes sobre o lenzo no cabalete. A mesa chea de botes, a paleta sangrando fresca e unha luz terminal da tarde penetrando o cadro, plasmando a imaxe soñada. Monroy vendo o mundo e véndose, vivindo e sentindo lírico, lúcido, colérico. Alfonso Pexegueiro nos leva deste xeito ao propio estudio de Guillermo Monroy, ao seu ambiente e a súa presenza naquele espazo onde todo cobraba o seu sentido, onde se explica cada pincelada e cada unha das tensións que abrollan dos seus lenzos. Tensións que chegan hoxe a nós, aínda cargadas da súa rebeldía. Das arelas de Artellar, unha nova linguaxe que, xunta dos seus compañeiros de viaxe, nos levase a unha nova identidade creativa que nos interpretase e mesmo defendese ante a convulsa realidade daquel momento. Guillermo Monroy non tivo sorte no seu itinerario vital, pero as súas obras hoxe son xa imprescindibles para entender e darnos conta como a actitude pode ser parte dun proceso de cambio e como a arte é un dos máis valiosos recursos que posúe o ser humano para ilumear nos vieiros da esperanza. Moitas grazas.